Moción do BNG en defensa da liña ferroviaria Coruña-Monforte-Ponferrada e das estacións de tren eliminadas. Voceiro do BNG, ten a palabra. Ben, isto, pues, en definitiva, conecta o anterior, que defender outro modelo de mobilidade, non? Podemos levar por aí tamén accións concretas contra o cambio climático. O vindeiro día 28, sábado, fanse 20 anos que pecharon unha serie de estacións ubicadas na rede, na liña ferroviaria, mellor dito, Coruña-Monforte-Ponferrada. Na nosa comarca, en concreto, afectou o peche ao apeadeiro de Aranga, que pois, ofrecían servizos de media distancia, o que antes eran os trenes regionais, coas que Renfe pois, viña explotando estas paradas en 1999 cunha axuda da Xunta de Galiza para mantelas. Isto é, a Xunta de Galiza ao retirar esa subvención e o Goberno do Estado, a empresa pública Renfe, no seu momento decidiron pois, pechar estes apeadoiros, deixar sin este servizo estes núcleos e, en definitiva, condenarnos de algún xeito a todos os concellos que vivimos en paralelo a esa liña de ferrocarril a soportar máis tránsito rodado nas estradas e por diante das nosas ventanas, por decirlo gráficamente, por pechar un servizo público en criterios supostamente economicistas. Foi na súa altura a medida o maior recorte de estacións da historia do ferrocarril galego, solo superada en 2013, cando ao pechar definitivamente no 11 o programa de subvencións da Xunta de Galicia, por Renfe anunciou que pecharía outras 15 estacións e a reducción de servizos ofertados en todas as liñas, exceptuando o corredor o do Eixo Atlántico, Coruña-Vigo, que de facto pois, exclúe de calquera tipo de servizo ferroviario de calidade a nosa cidade e toda a súa comarca directamente. E imposibilitou así utilizar o tren como medio de transporte cuns horarios, prestacións e garantías mínimas para un servizo de calidade, mesmo en estacións que formalmente continúan abertas, aínda que pois, en un estado comatoso, non? Como as estacións que temos no noso municipio, unha reducida a apeadoiro e a outra formalmente aberta, mas só como parada facultativa. Betanzos cidade e Betanzos sin festa, respectivamente. No 99, despois de década de perda de frecuencias e demais, e reducción de frecuencias, reducción de horario, reducción de servicios, reducción das prestacións dos propios convois, obviamente se traduce nunha perda de usuarios. Se podo ir mellor, en menos tempo e máis cómodo a outro lugar, pois obviamente vou ir, porque o meu tempo tamén vale cartos, é o razonamento que calquera persoa fixo na altura, e entón, en ese momento, pois, se pechan estas estacións de servizos, insisto, que permitirían pois, unha mobilidade máis responsável e pois, máis danos ao ambiente e para as arcas públicas. Non é baladí lembrar que o Estatuto de Autonomía para Galiza recolle entre as competencias do Goberno galego e da Comunidade Autónoma a capacidade para pôr en marcha liñas de ferrocarril que discurran íntegramente por territorio galego e que non se metan nas vías de interese estatal. Polo tanto, obviamente, hai capacidade no noso país para pôr en marcha pois, nestas liñas que o Estado non quer explotar para dar servizo público ás veciñas dos concellos que vivimos en torno a estas liñas e que padecemos, dito sexa de paso, todos os prexuizos de termos un tren, unha liña de tren atravesando o noso concello, pero ningún dos beneficios que nos aportaría ter unha estación e un servizo de transporte axeitado, pois todo isto sería revertible. O tren é medio de transporte que garante a igualdade e a cohesión social, un medio moito máis respectuoso co medio que unha estrada saturada de vehículos particulares e vertebra o territorio moito máis eficazmente que outros medios de transporte individuais, que é o que, en definitiva, pois a mobilidade que se envolve no noso país nos aboca a ter coche particular para todo. Nomeadamente na nosa comarca, ademais, pois, entre esta liña e a que pasa de Coruña a Ferrol, pois, prácticamente pasan todos os concellos, prácticamente todos os puntos de interese teñen relativamente cerca, se non dentro, un apeadeiro ou posibilidade de telo, e o campus da Coruña ten o seu apeadeiro, o hospital da Coruña ten un apeadeiro prácticamente ao pé, e sería moito máis rendible para todas contar con este servizo, de termos os medios e a xestión de infraestructura que é necesario, porque a infraestructura xa está. Entón, nós o que propomos é pois, aproveitar esta efeméride para darlle volta á situación e demandar
pois que todas estas estacións que existen, están caendo ou están comatosas, nos dean un servizo de calidade que nos axude a termos unha mobilidade moito máis sustentável e un servizo á altura do que en outros países europeos teñen desde hai moitas décadas. Leo os acordos que propomos e remato. Instar a Xunta de Galiza a negociar con Renfe e a DIF a inmediata posta en funcionamento con carácter de paradas facultativas as estacións e apeadeiros eliminados na liña a Coruña, Monforte e Ponferrada, así como os que todavía estando formalmente en funcionamento non teñen esta opción e moitos servizos. Esta é unha medida puramente política, rehabilitar a parada facultativa non ten custo algún para as arcas públicas. En segundo lugar, pedirlle a Renfe e a DIF que adecúen os horarios de tres servizos en horario de mañán, mediodía e serán, en ambos os dous sentidos de circulación, para facilitar a chegada ás grandes cidades e os transbordos desde estes servizos de media distancia aos de longa distancia. E en terceiro lugar, a asimilación tarifaria e as axudas, subvencións e bonificacións en igualdade de condicións co transporte colectivo por estrada, o que sería pues, incluir ou facer algo semellante á tarxeta de transporte metropolitano de Galiza. En cuarto lugar, promover unha mellora integral da infraestructura, incorporando a doble vía, mellorando o trazado, eliminando definitivamente os pasos a nivel, electrificando e aumentando os sistemas de seguridade cunha liña mixta, viaxeros, mercadoría, homologados aos estándares actuais europeos, e en quinto, pois establecer os mecanismos oportunos para crear un ente ferroviario galego en exercicio das competencias que o Estatuto de Autonomía para Galiza ten recollidas para o noso país. En segundo lugar, pedirlle ao Consorcio das Mariñas e demandarlle a da Xunta de Galiza pois, o cumprimento destas... pedirlle, perdón, ao Consorcio das Mariñas que solicite da Xunta estas mesmas medidas. E para todo ilo, pois, obviamente, facultar a Alcaldía ou a Concellera en quen delegue a tomar as medidas precisas para cumprir os acordos de seren aprobados. E polo momento, máis nada, moitas gracias. Conceiro do Partido Popular, ten gracias, a palabra. Señora alcaldesa. Ben, deste grupo, bueno, en primeiro lugar, dicir que sempre se estivo a favor, xa se ten debatido en moitas ocasións neste salón de plenos sobre a potenciación e mellora da línea férrea, sobre todo o seu paso por Betanzos. Falamos en moitas ocasións incluso do famoso desdobramento de línea que foi aprobado tamén, como moitas ocasións tamén, por unanimidade. Polo tanto, este grupo sempre está a favor das melloras e da potenciación respecto a este asunto. Facía mención o portavoz do BNG o Estatuto de Autonomía en referencia ás competencias existentes nesta materia e indicarlle que, polo que pon a exposición de motivos, fala da línea Coruña-Monforte-Ponferrada. Trátase dunha línea, evidentemente, que pasa por dúas comunidades, co cual, cando estamos a falar dunha línea que transcurre por dúas comunidades, a competencia non é só da Xunta ou non pasa a ser da Xunta, sino que é unha competencia xa de carácter estatal, polo que entendemos que tamén se debería de instar o Ministerio de Fomento, xa que transcurre por dúas comunidades. De feito, existe un plan director do Corredor Atlántico, como todos saben, que está posto en marcha polo Ministerio de Fomento e que está traballando neste tema. Simplemente era incidir e aclarar o tema das competencias, si é certo que o Estatuto de Autonomía marca estas competencias da línea férrea no territorio galego, pero ese artículo 27 do propio Estatuto de Autonomía deixa claro que solo, o sea, cales son os límites e as competencias dentro desta materia. De todas formas, o noso voto, como non podía ser de outra maneira, será favorable, como foi tamén en outras tantas ocasións, sempre que se trataba de mellorar e potenciar a línea férrea, sobre todo o paso pola nosa comarca e o paso pola nosa cidade de Betanzos. De momento, nada máis e moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Ben, sempre que se presenten iniciativas deste tipo en contra dos recortes de servicios que se prestan á cidadanía, o Grupo Socialista as apoiará. Estamos, como se dixo, en moitas ocasións ante a pescada que se morde a cola. Vemos que existen liñas deficitarias posto que son liñas lentas, infraestructuras antiguas, trazados antiguos, polo tanto, hai menos usuarios. E para contrarrestar todo isto, en vez de realizarse investimentos sin incrementar medios tecnolóxicos, máis frecuencias, mellores trazados, acurtar, en resumo, a duración das viaxes, se está facendo todo o contrario. Polo tanto, entendemos que si se inviste en mellorar estas infraestructuras, a derivada sería, o resultado sería que teríamos máis usuarios e que as líneas pasarían a ser productivas. Outro punto a ter en contra é que este aumento de usuarios iría en beneficio do noso medio ambiente, posto que a maior usuarios no transporte ferroviario teríamos menos vehículos privados nas estradas, polo tanto, menos
contaminación. E tamén se comenta na moción, e así o compartimos, que suprimir servicios en zonas rurais vai totalmente na dirección contraria, na loita á despoboación. Fálase aquí da estación de Aranga. Vemos como este concello, a pesar de ser o segundo en extensión da nosa provincia, ten 1894 habitantes, fronte aos 2300 que tiña fai 20 anos, ou aos 5000 que tiña nos anos 50. Evidentemente, a supresión da parada non fixo que se pasaran de 5000 a 1894 habitantes, pero si algo terá que ver. Polo tanto, manifestar o voto do Partido Socialista e reiterar que este grupo sempre estará a favor dos, en contra dos recortes a favor dos cidadáns. Nada máis que engadir nesta intervención. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, en primeiro lugar, obrigado a agradecer o voto favorável dos grupos que se manifestaron. E, en segundo lugar, pois, unha puntualización, non, que é a foto perfecta do problema que estamos, pois, un pouco falar, creo que era hoxe ou onte, que falaba un xornal dos da área metropolitana da Coruña, de que o tren en Betanzos acumulaba 15 anos de promesas incumplidas co famoso bypass de Infesta, non? É desta liña, é unha millora para esta liña, é máis para a liña a Coruña-Betanzos-Ferrol, máis, bueno, pois as prioridades en estes 15 anos pois foron por outro tipo de cuestión, e o problema é, pois, un pouco que falábamos, tirar de coche particular para iren ao hospital cando hai unha pedoiro nas xuvias, pedir autobuses para poder ir aos campus cando hai unha pedoiro no centro do campus na Coruña, quitaríamos un lote de vehículos e demais, e, bueno, efectivamente, pechamos os xulgados de paz, pechamos as escolas que non teñen tal, pechamos as escolas unitarias, quitamos o tren, desde Betanzos a Coruña de son media hora. Pero desde Cambás, que non sexa por unha urgencia médica, que queda no sitio falando pronto e mal, non? Entón, todas estas medidas, efectivamente, pois, teñen esa outra vertente de xustiza social, que é a de equilibrar o territorio e garantir unha ocupación sostíbel do territorio, non facer inmensas desertos de eucaliptos en todos os concellos que non están no entorno das grandes cidades, non? Que, pois, por eso dicía na primeira intervención, algo que conecta coa sustentabilidade ambiental, máis que, sobre todo, unha cuestión de xustiza social. E, por ese motivo, pois, insisto, nós creemos que, con independencia de quen sea a competencia, que o de menos, se o problema está aquí, e o problema está diagnosticado desde hai un lote de anos, porque este peche foi no 99, e hai cousas elementais que é organizar os servizos para que haxa un pola mañán, un a mediodía e un última hora da tarde, e restaurar as paradas facultativas, que non son cousas ningunha delas de investimento, solamente de vontade política, se estamos de acordo que se note e que se faga. Porque as outras cousas, reconstruir un apeadoiro, amañar a estación Betanzos-Cidade que está feita a polvo e é digna dunha película agora e demais, eu podo compartir que son cartos e que tal, pero estas outras é unha cuestión de mera vontade política. Entón, a quen corresponda, cada un, vostedes gobernan no Estado e o PP na Xunta, pois levanten cada un seu teléfono e, se estamos realmente de acordo, a empezar onde, que dicía meu pai. E máis nada, moitas grazas. Voceiro. Ben, pois entendo que a moción queda aprobada por unanimidade. Señor secretario, punto seguinte.